As obras das urxencias do Hospital do Barbanza estarán rematadas en xullo. Para este proxecto de ampliación do servizo vais investir 1,5 millón de euros. Que tal, saudos? O conselleiro de Sanidade visitou esta mañá o Hospital do Barbanza. En menos dun minuto tamén imos nos ata alí. Antes, titulares. A frota do voo de Vara rebaixou os topes de volandeira ante a caída da demanda. Manteñen o prezo mínimo establecido de 2 euros. O CEIP da Florida de Sanxenxo ten xa instalación eléctrica renovada e as cubertas no patio exterior. As obras supuxeron un investimento de case 43.000 euros. 100 desempregados da comarca formaránse na nova edición do Emprega Salnés. A acción chega á súa 7ª edición cun elevado nivel de inserción laboral. O BNG de Ribeira demanda un mellor mantemento dos locais de ensaio. A través dunha moción fanse eco das queixas dos músicos da localidade. As novas urxencias do Hospital do Barbanza será unha realidade este mesmo verán. O conselleiro de Sanidade visitou esta mañá as obras de ampliación do servizo que supera un investimento próximo ao 1,5 millón de euros. Jesús Vázquez Almuiña visitaba esta mañá as obras de ampliación das urxencias do Hospital do Barbanza. Os traballos que estarán listos no mes de xullo permitirán dotar o servizo de preto de 1.000 metros cadrados de nova superficie, ademais de supoñer unha reorganización dos espazos para mellorar a capacidade de atención. Vamos a facer unha remodelación integral, ganando espacios para atención a todas as actuacións, tanto a nivel de adultos como pediátricos, tratando de levar unha parte, digamos, máis interna, con os boxes e tamén a observación, e unha parte máis ambulatoria hacia a parte, digamos, máis a parte sur desta obra. Desde logo, como digo, é unha obra que se licitaba en torno a 1.400.000 euros, en principio había un prazo de licitación de uns 11 meses, pero que a empresa ofertou unha reducción tamén de 7 meses, co cual, bueno, calculamos que en xullo aproximadamente podamos ter xa rematado. Incrementamos, como digo, boxes, tamén as zonas de observación, salas de espera tamén para pediatría, tamén despachos médicos e, como digo, sobre todo funcionalidade moi superior, máis resolutiva. As obras, que supoñen un investimento próximo ao 1.400.000 euros, estánse a executar por fases para minimizar o impacto sobre o servizo. Con respecto ás numerosas incidencias das últimas semanas e as queixas formuladas por profesionais de urxencias de varios hospitais e centros de saúde en toda Galicia, o conselleiro asegurou que se están a adoptar as medidas necesarias para reforzar a atención e reducir os tempos de espera. As urxencias hospitalarias son o único servicio non planificado, pero que ten unha capacidade de adaptación moi importante. Temos espacios cada vez máis ampliados, este é un exemplo que presentamos hoxe, e lóxicamente tamén, según eso, reforzamos en personal para atención. E damos resultado, a veces en un tempo un pouquiño superior, pero desde logo dando, eu creo que unha resposta moi eficaz. Bueno, durante a súa visita ao Barbanza, Vázquez Almuiña referiuse tamén á activación dos plans de continxencia para atender os incrementos da demanda asistencial pola gripe. Aínda que xa se detectou un incremento das afeccións respiratorias, prevese que o pico máis alto da gripe chegue en 2 semanas. Os plans de contingencia que están descritos levamos varios anos con eles, revisados todos os anos, donde pomos en funcionamento aspectos en atención primaria e nos hospitais, para tratar de, como digo, pues, incremento de espacios, refuerzo de persoal, e calculamos que en un par de semanas será o pico da gripe, non? Por lo tanto, é a temporada alta das hospitalizacións de todo Galicia, e, como digo, pues, revisando unos plans xa que teñen experiencia previa, pero que cada ano tratamos de mellorarlos. O Partido Popular e Esquerda Unida reaccionan ante o anuncio da familia Lantero de elevar o Concello de Vilagarcía aos tribunais. Para os populares este é un novo fracaso da xestión de Alberto Varela do Peixón. Sinalan o alcalde como responsable da situación e exixen que o seu executivo busque unha saída que beneficie a empresa, resarza a familia e asegure os postos de traballo. Tamén reclaman que abandone a postura de desafío constante que consideran que mantén o goberno de xeito permanente. Pola súa banda, dende Esquerda Unida
Coruña creen que o proxecto delantero é nulo de pleno dereito. A formación insta ao Partido Socialista a asumir as responsabilidades derivadas do que consideran unha anomalía urbanística e insisten en que o convenio para a parcela non se axusta á legalidade nin á lei do solo de Galicia. Denuncian que xa no momento no que se redactou non cumpría coa norma e non ven de recibo que o goberno de Varela pretenda reeditar un convenio que non se axusta ás necesidades do casco urbano nin ás indicacións sobre edificabilidade e desenvolvemento urbanístico da lei galega. Máis cousas, os familiares das vítimas do naufraxio do Sinquerer 2 personaranse como acusación particular no proceso de investigación aberto. As familias dos 3 falecidos e do aínda desaparecido no accidente formalizaron a súa decisión no xulgado de instrucción número 2 de Corcubión, encargado da causa. O que buscan é poder acceder aos detalles das pesquisas que se están a levar a cabo. Tamén toman esta decisión ante o silencio que, segundo explica o seu abogado, está a manter a compañía aseguradora. Indican que a empresa debería dar cobertura inmediata aos datos prexuizos provocados polo sinistro, ademais de facer fronte ás responsabilidades económicas derivadas dunha póliza que terían suscrito entre a armadora e a aseguradora. Neste caso, o armador asegurou ás familias que a compañía non lle permite facer entrega da póliza, mentres a aseguradora non responde aos requirimentos dos afectados. Recordemos que o Sinquerer 2 afundiu o pasado 19 de decembro a unhas 4 millas e media do Cabo Fisterra. No naufraxo morreron 3 veciños de Cambados e un que aínda permanece desaparecido. Espertou do coma o home que presuntamente disparou a súa exmuller o pasado mes de decembro no Grove. Dende o 5 de decembro estaba en coma inducido e aínda non foi posible interrogalo sobre o que sucedeu esa xornada, cando presuntamente intentou matar a súa exparella para despois dispararse a él mesmo 2 veces. Tras ser evacuado en estado crítico ao hospital, quedou ingresado nun centro vigués en coma inducido ata esta semana. Así as cousas, serán os médicos os que determinen o momento no que o home estea en condicións de responder ás preguntas da Garda Civil e das autoridades xudiciais. A empresa agora responsable da xestión do complexo deportivo do Porto de Vilagarcía asumiu unha débeda de 60.000 euros que a anterior xestora lle xerara a autoridade portuaria. Unha débeda que non só se debateu no Consello de Administración da entidade, senón que mesmo chegou ao Parlamento de Galicia, onde o presidente de Portos defendeu a concesión e afirmou que a persoa responsable da mesma está aos correntes dos pagos. Agora, José Juan Durán deféndese dos que o acusan de mentir en sede parlamentaria. Estes días saltaba aos medios que a actual empresa concesionaria do complexo deportivo que se sitúa nos terreos portuarios de Vilagarcía asumiu unha débeda de 60.000 euros do anterior concesionario. Unha débeda que non só se debateu no Consello de Administración da entidade portuaria, senón que mesmo chegou ao Parlamento de Galicia. Ben, eu o que afirmo taxantemente é que a información que se aporta por Portos de Galicia, que envía a autoridade portuaria, é información veraz e responde á situación contable, á situación administrativa do desenvolvemento dese proceso de facturación, de pago ou, cando se entra nos supostos de impagos, o que procede tamén. En xullo de 2017 este problema chegou á Comisión de Pesca do Parlamento de Galicia naquela ocasión. Por iniciativa do Grupo En Marea, o presidente de Portos de Galicia, José Juan Durán, defendeu a concesión outorgada pola autoridade portuaria e reiterou que Martínez estaba ao corrente dos seus pagos. Cando se formula a pregunta, non había contraída, por información que se nos pasan, ningunha débeda. Con posterioridade se pode entrar en algún período de impagos, que hai un procedimento administrativo, como todo o mundo coñece, para solventalo, pero cando se nos pregunta en unha determinada dirección, nós o que contestamos é que polos datos aportados e que nós damos por vos, non hai contraída ningunha débeda en ese proceso da concesión do PA de Larousa. Con posterioridade, transcurridos os períodos que hai habitualmente de cobranza ou os períodos, digamos, de liquidación e de pago, se están domiciliados, etc., eso é outra cuestión. Tamén no 2017, o exedil nacionalista Xavier Ríos acusou ao Porto de desentenderse de calquera aspecto que non fose o económico. O nacionalista quiso saber se o Padel pagaba regularmente as taxas e se despunha de todos os permisos necesarios. O Porto insistiu con rotundidade en que a instalación estaba ao día nas súas obrigacións económicas.
Bueno, seguimos falando de Portos de Galicia. O organismo autonómico recolleu durante o pasado exercicio 850.000 kilos de aceite residuais a través do programa Marpol de recollida de hidrocarburos usados nos peiraos de titularidade autonómica. Portos de Galicia recolleu durante o pasado exercicio 850.000 kilos de aceites residuais a través do programa Marpol de recollida de hidrocarburos usados nos peiraos de titularidade autonómica. Así se recolle do informe presentado polos responsables do servizo a través do que se recuperan e reciclan os aceites residuais que se verten nos portos para a súa reutilización. Está establecido internacionalmente o sistema de recollida, o traslado a uns contedores que hai en todos os peiraos autonómicos e, en consecuencia, despois o traslado tamén a planta correspondente ou para a súa destrucción ou para a súa reciclaxe, non? Os peiraos nos que se recuperaron maiores cantidades de hidrocarburos foron a Pobra, Ribeira e Burela. En canto á provincia de Pontevedra, os peiraos con mellores resultados neste programa foron os de Tragobe e Bueu. En relacionado co servicio Marpol que se presta desde a Xunta de Galicia, que anualmente o ente público destina ao redor de 85.000 euros a reposición desos contenedores donde se depositan esos materiales que eu decía. Son uns contenedores moi reconocibles desde o punto de vista visual, son uns contenedores un verde oscuro, perfectamente sinalizados e que teñen unha pequena portiña donde se poden ir botando esos produtos, donde se deben deixar. E, bueno, desde ese punto de vista, desde a Xunta de Galicia, desde Portos, facemos unha valoración positiva deste ano transcurrido, deste balance que estamos facendo, e agardamos que o exercicio 2019 se desenvolva tamén en ese espírito de colaboración e de poder facilitar, desde logo, o traballo dos profesionales. Dende 2012, Portos de Galicia ten renovado o servizo de recollida e tratamento de hidrocarburos, aceites usados e residuais, co que dá cumprimento ao Convenio Internacional Marpol para o tratamento axeitado destes residuos. A abundancia de volandeira e a baixada da demanda por parte das fábricas obrigou a frota do bou de vara a rebaixar os topes desta especie. Pasaron de 50 a 30 ou 20 kilos por día para dar cobertura ao mercado de fresco. A actual campaña do bou de vara caracterízase pola abundancia de volandeira. A gran presenza deste recurso, sumada á baixada da demanda tras o Nadal, motivou que a flota do bou de vara acordara rebaixar os topes. Estuvemos reducindo que os topes un pouco, porque as fábricas deixaron de traballar, e nós somos unha cofradía que a volandeira vai casi a maioría dela vai para a fábrica. Estuvemos indo a 20 kilos e días de 30 kilos, dependendo o mercado de fresco que tiñamos de salida para ele. Aquí non temos moitas depuradoras que nos veñan a comprar este produto e dependemos máis de fábricas, por iso reducimos os topes considerablemente estes días, pero bueno, pasa todos os anos que non ten salida en estas fechas pola parada das fábricas. Agardan que de cara á próxima semana as fábricas retomen a actividade, dando saída a gran cantidade de bivalvo. O obxectivo é non baixar do prezo mínimo establecido de 2 euros, tanto en Rianxo como en Cambados. Se ora, a un caso, se quixera baixar o precio, está facendo unha competencia moi desleal ás fábricas que estuveron hasta ahora comprando. Este ano hai ese precio pactado entre nós e Cambados e hai non que respetar. Máis ben polo que digo, por a competencia desde aquí estás facendo as outras empresas que compraron antes por riba dese precio. Ora non sería lógico baixar dese precio. E pois a parte que temos que respetar o que é o noso traballo tamén. Sabemos que ten un valor o noso traballo e temos que seguir adiante con el e tense que adaptar ao que hai. Penso que 2 euros un kilo de volandeira máis vale unha bolsa de pipas hoxe en día que o que é a volandeira. Eu penso que está ben como está o precio e temos que aguantar con este tipo de precio. A abundancia de volandeira contrasta coa escasa presenza de outros recursos que traballa a flota do bou, con capturas case testemuñais a excepción do choco. Non está sendo un ano de moito, tanto de nécora, que non foi un bo ano este, pois en peixe tampouco é un ano de moito peixe. O que está dando a vida, a verdad, que é a volandeira, pois un pouco o chopo que están collendo os barcos.
A Marea Cidadá de Noia insta o goberno local a solucionar os problemas xurdidos na xestión das infraccións de tráfico dende hai máis de 2 anos. Denuncian que na actualidade as únicas sancións recadadas pola administración local son as que se aboan no período voluntario, xa que a ausencia de persoal está a impedir a apertura do prazo executivo. Ademais do problema recadatorio, a Marea denuncia as complicacións que supón este feito para os propios axentes que ven ninguneada a súa autoridade. Por esta razón, instan o goberno a escoller con urxencia entre a asignación de persoal para a xestión dos trámites das sancións de tráfico ou ben optar por transferir as competencias á Deputación Provincial. Os escolares do Colexio da Florida en Sanxenxo xa poden gozar das melloras que se levaron a cabo no colexio. As melloras céntranse na instalación eléctrica e tamén na de 2 cubertas nas zonas exteriores. Diferentes autoridades locais e tamén provinciais visitaron hoxe as instalacións do centro. O Colexio Florida necesitaba correxir varios defectos que se presentaban na instalación eléctrica a causa do paso do tempo, polo que dende a Consellería de Educación levouse a cabo unha nova liña de acometida libre de halóxenos, unha reforma dos cadros eléctricos de protección e o cambio de todas as liñas de distribución a cadros secundarios. Tamén se instalaron luminarias de emerxencia. De todo eso. Quero dicir tamén que o Concello de Sanxenxo, no tempo que levo de alcalde, pouco máis de ano e medio, invirteu en total, en todos os colexios, os 6 de primaria, casi 600.000 euros, entre aportacións da Diputación de Pontevedra, da Xunta de Galicia e do propio Concello. Pero destacar que eso non sería posible se non é pola equipo de traballo que hai entre a propia dirección do centro, as AMPAs, representadas aquí pola súa presidenta por Paloma, e tamén o Concello e a Xunta de Galicia. Por lo tanto, cando se traballa en equipo, se consiguen facer temas importantes como o que metemos, por exemplo, neste e nos outros colexios. Investíronse máis de 184.000 euros destinados a distintas melloras como a reposición dun muro, a renovación do grupo térmico ou a construción dunha soleira á pista polideportiva. A maiores da instalación eléctrica tamén se destinaron recentemente outros 15.000 euros para a execución de 2 cubertas. Vemos hoxe Sanxenxo a visitar o Colexio da Florida, pero que é un centro emblemático, pero ao mesmo tempo referíndonos ao resto. Teño que felicitar ao Concello e agradecerlle a boa colaboración deste convenio mutuo que fixemos ca Concellería de Educación de Sanxenxo, do Concello, que nos permitiu traballar en todos os centros, non solamente no Colexio da Florida, que aquí hoxe vimos a ver a reforma da instalación eléctrica do centro da OCA, sino tamén, como podes comprobar, das entradas dos patios que se fixeron a través dun gasto extraordinario que se dotou. Na visita, o delegado territorial estivo acompañado polo alcalde da localidade, Telmo Martín, o xefe territorial de Educación, César Pérez Ares, a concelleira de Educación Paz Lago, o equipo directivo, así como responsables da Unidade Técnica de Educación. Boiro Novo denuncia o estado de abandono de varios elementos patrimoniais do municipio. Poñen como exemplo a obra inacabada da ampliación do Centro Arqueolóxico de Neixón, iniciado no 2010 e que leva anos parada. Boiro Novo responsabiliza o Executivo Municipal da paralización das obras de ampliación do Centro Arqueolóxico do Barbanza. Os traballos iniciábanse en 2010 coa excavación e acondicionamento do terreo. Sen embargo, a falla de financiamento motivou que as obras non seguiran adiante. Ademais da posta en valor do patrimonio arqueolóxico, os membros de Boiro Novo consideran que a ampliación do centro suporía un revulsivo turístico para o concello. Un recurso tan importante para o noso concello como pode ser o turismo e a riqueza patrimonial e arqueolóxica que temos no noso concello, pois, en lugar de potenciala, en lugar de buscar alternativas que supoñan un retorno tamén para a economía local e para o desenvolvemento do noso concello, pois o teñamos aquí totalmente abandonado, cando vemos que 8 anos despois unha infraestructura, unha obra pública que podría generar recursos para o noso concello, pois en lugar de tela en funcionamento e ser un atractivo turístico para o noso concello, o que temos é unha poza, o que temos aquí un burato no medio do monte, donde só serve para criar maleza, só serve para dar unha imaxe negativa do noso concello en un dos enclaves tan importantes como para o noso concello como é os castros de Neixón. Ademais do abandono desta infraestrutura, Boiro Novo demanda a sinalización de outros recursos patrimoniais, como dolmes ou petróglifos repartidos polo termo municipal. Riga dun concello é manter sinalizadas, limpas e accesibles o patrimonio arqueolóxico. Por un lado, é para que este poida ser facilmente visitable ás visitas,
pero logo por algo todavía máis serio é que non pase como ten pasado outros anos e que a maleza que recubre o noso patrimonio arqueolóxico, os petroglifos, por exemplo, pois sexan dañados por incendios nos veráns que se repiten con demasiada frecuencia. E a reordenación ambiental da contorna de Testal en Noia estará lista nun prazo de 5 meses. Así o anunciou o xefe de demarcación de costas en Galicia, Rafael Eimil, na visita á zona canda o alcalde e tamén técnicos da empresa xudicataria. Traxa será encargada de acometer o proxecto principal valorado en preto de 400.000 euros, que consiste na instalación dunha pasarela de máis de 700 metros entre a praia de Testal e a lonxa, dúas sendas de Zahorra, así como o acondicionamento de dúas zonas de estacionamento. Desta actuación verase complementada cun proxecto de mellora do acceso areal no que o Concello investirá máis de 200.000 euros con cargo ao Plan de Obras e Servizos da Deputación da Coruña. Seguimos con máis actualidade. 100 desempregados da comarca formaranse na nova edición do Empregas Salnés. A acción chega á súa 7ª edición cun elevado nivel de inserción laboral. Na anterior convocatoria, dos 85 participantes, 75 conseguiron algún contrato de traballo. Nesta nova edición, os participantes poderán formarse en ata 30 cursos distintos. 100 desempregados empezaron esta mañá unha nova etapa na súa vida laboral. Hoxe comezou a 7ª edición do Empregas Salnés, o plan de inserción laboral da Mancomunidade. Enseñar e ayudar a prepararse para demandar empleo e conseguir empleo, que es importante, ¿no? Se trata de que los tiempos cambian de forma continua, que es una barbaridad, y hay que estar seguido actualizándose para poder acceder al mercado laboral. O programa conta co financiamento da Xunta de Galicia e durante 11 meses impartirá 35 cursos de formación que se completarán con sesións individualizadas de orientación laboral e prospección, ademais da busca activa dun posto de traballo. Es un catálogo de formación muy amplio, te digo, con muchas partes tecnológicas, y por otro lado también una formación básica que nos sirve pues para integrarnos a nivel de mercado laboral en profesiones pues un pouco máis tradicionales. A fórmula confirmouse como un éxito. O programa xa mantivo contactos con máis de 600 empresas e conta cun alto nivel de inserción no mercado laboral. Por ejemplo, imaginemos a alguien que quiera trabajar en un supermercado. Insertamos mucha gente. Las principales cadenas están cogiendo todos los años nuestros alumnos. Pero claro, coge un alumno que sabe de contabilidad, sabe un poco de inglés, sabe informática. Tiene un curso de manejo de carretillas y en algún caso que hemos dado también algún carnes de camión, incluso le maneja el camión por si se despista el camionero y le deja el camión atrancado en el supermercado. Entonces, claro, ¿a quién van a seleccionar las empresas? A nuestros alumnos. O ano pasado o equipo do Empregas Salnés captou ao redor de 2.600 ofertas de traballo de empresas. O BNG de Ribeira levará a pleno unha moción reclamando melloras no local de ensaio situado no soto do auditorio. Os nacionalistas recollen así as demandas dos músicos locais que levan tempo denunciando o mal estado das instalacións e tamén do equipamento. O BNG denuncia unha serie de carencias estruturais que limitan o uso do local de ensaio, entre elas a mala ventilación das instalacións emprazadas nun soto ou a escasa iluminación, deficiencias que din se ven agravadas ante a falla de mantemento. Hai unhas carencias estruturais no propio local, ao estar nun soto ten moita humedade, non ten servicio, ten unha nula ventilación, unha deficiente iluminación, e iso fai que os locales, que os ensaios pois sexan, en fin, en un ambiente que non é moi adecuado. E por outra parte, hai unha serie de deficiencias no equipamento do local. Nesta moción fanse eco das numerosas queixas formuladas polos músicos do municipio que demandan unha mellora nas condicións das instalacións para poder facer un uso xeitado delas. Alguén en silla de rodas non pode entrar, nin alguén que teña dificultades motrices. Por outra parte, algúns dos amplis de guitarra tiñan outro non funciona, só hai un micro, non hai suficiente potencia de sonido como para que non opaque a batería. A batería agora mesmo non sei se ten nin bombo, creo que só ten unha caixa, é dicir, non hai batería como tal, non hai ventilación. Cando entrábamos tiñamos a sensación de que nos iba a dar unha pulmonía ou algo polo estilo, porque afogábache, sabías que había hongos no aire. Ademais dos problemas cos equipos, os seus usuarios denuncian que carece de baños. Pois que carece de cousas básicas como é un cuarto de baño, que temos que ir ao bar de enfrente ou despois se mexamos pola calle ainda culpa nosa.
a parte da humidade desborda dentro e cando entras ali o deshumidificador habitualmente está abarrotado e pode levar ali meses sin que nadie vai ao baño, que non hai nadie que se encargue de sacalo. O 2018 foi un bo ano pro mexillón de Galicia. O Consello Regulador certificou 54 millóns de kilos deste produto. Trátase dun 27% máis de produción ca no ano anterior. Segundo o propio Consello, estamos ante a mellor campaña da historia. Apuntan que un dos factores que propiciou estes bons datos foi a ausencia de mareas vermellas, un elemento que soe condicionar moito a extracción de mexillón. O PSOE de Boiro reclama un proxecto integral para acabar coas deficiencias no porto de Cabo de Cruz. Ante o inminente inicio das obras dos pantanás para mexilloeiros, os socialistas critican a falla de consenso co sector, co que non se ten consultado para coñecer as verdadeiras necesidades dos profesionais. O Concello de Cambados convida aos veciños a pedir as bonificacións fiscais. O concelleiro de Facenda, Xurxo Charlín, cree que aínda son moitos os cambadeses que non as solicitaron, malia teren dereito a elas. Por esta razón, dende o goberno local puxeron en marcha unha campaña para dar a coñecer estas rebaixas que benefician sobre todo aos colectivos máis vulnerables, como pensionistas ou familias numerosas. Máis de 1.800 persoas visitaron as minas de San Fins en Lousame ao longo de 2018. A cifra supón un incremento do 20% con respecto ao ano anterior. O Concello ofrece a posibilidade de realizar visitas guiadas polo poboado mineiro. Da manda técnica municipal Maite Sobradelo, licenciada en Historia. Vilanova celebrará o Día da Paz cun gran evento no que se mesturarán a arte, o lecer e o deporte. O acto terá lugar o vindeiro 30 de xaneiro no campo do Terrón. Ademais de amenizar a xornada con música, está previsto que os alumnos dos distintos centros da vila lle dean forma a un mural. Haberá tamén dúas carreiras solidarias nas que cada participante deberá entregar 1 kilo de alimentos para repartir entre diferentes colectivos. Pausa para a publicidade e imos coas noticias da cidade de Pontevedra.